co noso convidado habitual, un amigo xa, o alcalde de Pazos. Muchas gracias. Qué gusto, Marilú, ¿eh? ¿Verdad? Qué gusto estar aquí na Televisión de Galicia, ¿eh? A que Que ben bonito. se ve a gallega desde aquí, ¿eh? ¿Verdad? Ostras, espectacular, ¿eh? Tú estás contenta aquí na galleja, ¿no? Eu estou contentísima. Moi Para bien. min a Televisión de Galicia é a miña casa e eu Home. jamás abandonaría a Televisión de galleja. Galicia que amo. Claro, que Claro sí, que sí. sí. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Que é a televisión que che dá de mamar tamén. É a Televisión que me dá de comer, efectivamente. No meu pueblo onde nacín eu hai un dito moi bonito ¿Sí? sobre a Televisión de Galicia. É emotivo, como gallejos. Dícese, ou traballar ou pa galleja. Sí, moitas gracias. No, estamos moi ben aquí na Televisión de Galicia. Que tal está usted, alcalde? Todo ben? Bueno, anda Creo a política un pouco revolta. Sí. Diz que sí. Bueno, pero hoxe vostede ven a falarnos do San Xoán de Pazos, non? Sí, señora, do San Xoán, de queimar, no? Das fogatas. Galicia en general é un pueblo que lle gusta moito queimar e en Pazos máis. Sí? De feito, o noso himno vai deso, o himno de Pazos. Ai, non Sí, sabía. o himno de Pazos fala de queimar. Como é? O himno de Pazos é: se van queimar, se van queimar, se van para Barranquilla, se van queimar. Moi bonito. Ven aí, San Xoán. Sí. Bueno, pois contenos que ten pensado facer este ano por San Xoán en Bueno, Pazos. non hai que esquecer que San Xoán, aunque é nombre de santo, San Xoán de Arimatea e Pentecostés, aínda sendo nombre de santo San Xoán, é unha festa pagana. Pagana. Pagana Europa. Son os que a pagan. Sí, sí. A ver, Son os fondos de Europa, Next Generation. no, a ver, festa pagana. Tracatrá. Oh, festa pagana sí que é. Sí, é de pagana. feito, bueno, as cacharelas fanse Sí. como rito para queimar todo o negativo que pasou este ano, non? Sí, é verdad. Nosotros vamos queimar o malo, ¿no? Efectivamente. Houve un ano moi bonito que queimamos o tráiler da Panorama. Eso, pero compraron outro máis grande, os cabros. E este ano vamos queimar cousas que non fan falta, non? Cousas que xa molestan incluso. Cousas Vamos malas. queimar toda a discografía de Bad Bunny. Pero de arriba a abajo. Sí. De Nueva York. De aquí a Nueva York. Vamos a plantarlo a todo. Vamos a queimar cousas que se ve que son inútiles. Por ejemplo, a nova lei de bienestar animal, por favor. De protección animal. Pues de protección animal, que está a xente dormindo coscas. Che, que eu conozco xente que dorme co can. Si ven de lamberlle o cu a outro can. E tú estás dormindo co can na cama. Home, por favor. Hombre. Pois hai xente que ao mellor non lle gustou o lambe-lambe no delicioso e dorme co can. Alcalde, Por el amor de Dios. por favor, fale ao caso, pido yo por Pero o favor. bonito non vai ser o que vai arder nas fogueiras este ano en Pazos, o bonito vai ser como vamos prender as fogueiras. Sorpréndenos, alcalde. Para asegurar de que prenda rápido, vamos a prender con Montoya o de la Liga de las Tentaciones. No, la liga. Porque eso... Eso prende! Eu non conozco combustible que prenda máis rápido que ese home, Eso, plá! Será máis que vai de pimba! Charraca, ta. Dios, Moi ben, ya alcalde. no van prender rápido, Sí, señor. Pídolle que se tranquilice, porque o que vai pasar a continuación neste programa é que lle temos unha sorpresa. ¿Ah, sí? Sí. Non me diga que me vai traer para que o queime tamén na fogueira a Pablo Alborán.
No, a ver. Digo unha cousa. Igual é máis fácil queimar a Pablo Alborán que a Montoya, porque Montoya xa sabemos que corre moito. Pero a Pablo Alborán alguén non veu correr algunha vez. O mellor non corre. Alcalde, vamos a poñernos serios, non é Pablo Alborán. Por favor, que entre o jefe da oposición de Pazos. Moi boas, que tal, como está? Que tal, boas, Marilú? Alcalde, por favor, teña educación. Estou vendo Antena 3, ahora non estou vendo. Alcalde, pídolle por favor que se comporte, estamos en directo. Tal. Como estamos? Pai, mire, o único que queda de Ciudadanos. E témolo nós ali, Que vergüenza. Señor Nuno Mayo. Aí está, como se chama? Nuno Mayo. Nuno Mayo. Sí. Nuno Mayo, que parece un suplente do Benfica. Nuno Mayo. Nuno Mayo, Tal jefe Nuno, da... despeinado, lambel tabaca, Nuno. Arriste, cabrón. Nuno, jefe da algunhas oposición de hostias. Pazos, está hoxe aquí, Sí, alcalde, claro. Democracia. para... A democracia ten que haber, para as hostias vai a levar igual. Podes Pero, coitar, por favor? No, pero a democracia ten que haber. Agora, as hostias que lle vou meter... Está hoxe aquí para acusalo de algo moi grave, alcalde. Sí, teño que facer unha denuncia pública aquí no teu programa, xa que no Parlamento non me deixa falar. Parlamento. Bueno, nos plenos, nos será no pleno do ayuntamiento, bueno. Ahora que eres eurodiputado, ¿qué pasa? Eres tonto. Cabra, hombre. Vamos. Es que, joder. Es que ten 4 frases e fallou a segunda, Bueno, joder. está nervioso, Bueno, alcalde. está nervioso, coño, que lea. Está diante. nervioso. É a súa primeira vez en televisión. Tranquilo, Nuno. Tranquilo. Este home está no pleno do Concello, pero non lle fai caso ninguén. Porque está solo, está solo, non lle fai caso ninguén. É o que se chama un cero a la izquierda. É o que se dice un convidado de mierda. É un convidado de piedra, non de mierda. Convidado de piedra, Bueno, sí, non de sí, mierda. eu sei do que falo. Dime, Nuno. Condenos. Nulo, é nulo, non é nulo, é nulo. Dime, que pasa? Nulo. No. Nulo, cero. Cero tangana, Sí. lle chaman tamén. Que quería denunciar? Denuncia. Cal é a cámara dos televidentes? Denuncia. Denuncia, que queres denunciar? A dereita ou a izquierda? Alcalde, por favor. O alcalde de Pazos, este señor, estafa a Europa. Pide e malgasta fondos europeos. Esa é a denuncia mayormente. Hasta aí todo normal. No, Home, alcalde. joder, os fondos europeos malgastos todo o mundo. No, é que eso non lle vexo. Pero, queridos amigos, Cal é o problema? gastou fondos para o marisqueo O marisqueo. e moi Pazos non ten mar. Bueno, había aí 100 millóns de euros para marisqueo. E ben, é verdad que Pazos non ten máis. Con máis razón. Por eso os pedimos, porque temos que ir mariscar máis lonxe. Claro, ao non ter mar... Señor. Porque, a ver, quen ten que recibir máis cartos para marisqueo? A provincia de Ourense ou a de Pontevedra? A de Ourense, que teñen que ir máis lonxe, joder. Non, dixo eu. Estou dicindo unha tontería, logo. Creo que non. O tema é que estiven analizando uns análisis. A mí fálame normal, non me fales...
Non me fales como así. E o que vi Tuveche que? analizando... Uns análisis. Moi bien. Sí, sí. Joder, molestan as palabras para falar. Molestan as palabras para falar. Estiven analizando e investigando unha investigación. Faido, un tema serio. E descubrín que a concesión para ir mercar marisco Sí, tena teu primo Baldomero. sí. Porque meu primo Baldomero ten os camións frigoríficos, que non son isotérmicos, que vai el dentro soplando. Pero válenos igual. Tú tes camións frigoríficos e Esto é un descaro, isotérmicos. Mona, por no. Mona? por nada. Eu non vou pasar por isto. No, non pasa nada. Ben, é verdad que meu primo Baldomero comprou os camións cunha subvención de Europa tamén, pero bueno, eso non ten nada que ver. A ver, alcalde, as acusacións do jefe da oposición son bastante fundadas. Así? Sí. Pois moi ben, non quería facer, pero vou non ter que facer. Vou sacar ahora mesmo unha información que vai facer que dimita toda a oposición. Todos, en bloque, todos xuntos. A ver, dimitir a Todos. oposición en bloque, Todo. alcalde, son 10 concelleiros en Pazos e vostede ten 9. Non se pode... Pero hasta me molesta ese que hai. Porque é unha plaza de garaxe que non viña ben hasta ben unha plaza de paz. Pero teño unha información. Bueno, pois pode compartir con nós Xa vou. cal é Xabou, esa información Xa que vai vou. me facer dimitir do meu cargo. xabou, prepárate. Estuvemos analizando uns análisis. Os analistas e sacamos unhas analíticas. Sei que non é o día para dicir isto que vou dicir ahora mesmo, pero temos unhas grabacións de audios. Sí. Estívome vostede espiando. Sí. Isto é increíble. Temos unhas grabacións de audios que vamos escoitar e que se ve claramente que é un desgraciado, un plebecaidor. Pero trouxoas aquí vostedes, Mandei aos teus compañeiros que están arriba. de audio. No, os das escaleiras, os de eliminación. A quen vai ser? Sí, Mandei unhas grabacións deste señor donde implica claramente nun caso de Estivo un caso. espiando, non? Sí. Vale. Compañeiros, por favor, como se chaman os de sonido? Os de sonido, como se chaman? Audio. Sonido, perfecto. Audio. Dan o que ofrece. Poñédeme, por favor... Filipeiro tarde. Poñédeme, por favor, o audio que vos pasei. Poñede a cinta. Alcalde, por Dios. Por favor, Compañeiros, pola outra cara, que se non... Dame a volta a cinta por outro. No, é que me está... Gravei encima dunha cinta do gravo mo concejal de Mercadillos. Compañeiros, por favor, avisádeme cando este o audio, vale? A ver se está. Está? Está. Vale. Pois atención, escoiten a voz deste home que se escoita claramente, pero sobre todo presten moita atención ao que di este sinvergüenza. Sí, dígame. Que? Non dicer nada. A ver, dicen sí, dígame. Está. Sí, dígame. A mí. A mí, me conmigo. Yo mimo a mi mamá. Mi. Está metido. Está metido hasta o cuello. Está metido na mierda hasta o cuello. Dígame.
A quen? A mí. Dígame, non diga lle. Dígame a mí. Terrible, terrible. Alcalde, Esto a ver... No, é que, a ver, esta prueba non vale para nada. Quero dicir, isto non compromete para nada ao jefe da Por oposición. favor. Hai máis grabacións. Ah, vale. Temos outro audio que xa é definitivo. Por favor, compañeiros de... Como chamamos de sonido? Audio. Audio. Poñedme, por favor, o seguinte corte. Escoitade. Pois para hoxe non daban auga e ao final choveu. Non daban auga, pero ao final choveu. Non, ou que choveu bosta. Eu non estou entendendo nada. Joder, pois está clarísimo. Está falando de que choveu. Que choveu? Cartos, plata. Pero estou falando do tempo. Mira, isto é increíble, Vou investigar unha investigación, Do Porque tempo non está... É que... Esto é delito. A ver, Esto é delito e non lo voy a consentir. hai algo máis, alcalde? Hai un terceiro audio que para mí xa se ve claramente de que vai este señor. Por favor, compañeiros, poñedeme o último audio. Eu, o que vos queirades, eu prefería carne, pero se todos queren peixe, pois como peixe. Que dá igual. Dalle igual carne que peixe. Entendo? Dalle igual fruta que verdura. Eu carne, pero... Eu quero carne, pero se os demás queren peixe, eu peixe. Está criticando o colectivo... Que unhas declaracións claustrofóbicas. Claustrofóbicas, alcalde. Pero quer decir, o que lle guste carne, carne, o que lle guste peixe, peixe, joder. Hai xente que lle gusta a carne tamén come peixe, que lle gusta a carne malo peixe. Pero que ten que Pero ver? esas declaracións son completamente austrofóbicas. A falta de respeto. O que lle gusta a carne, carne, o que lle gusta o peixe, peixe, pero cada un que elija libremente. Vergüenza. Marilu, se me permitesme? Sí, claro. Porque eu tamén teño algún audio do noso querido alcalde. Un audio meu. Sí. Que vergüenza máis grande. A onde vamos chegar andando, grabando conversacións privadas por aí. O sea, me parece terrible. ¿Vale? Ben, trouxo as conversas, sí? Da Vale. igual que eu non teño nada que ocultar. Vale, compañeros de audio, por favor, vamos a escoitar as conversas do alcalde de Pazos. Os fondos europeos son para repartir. O 20% para ti e el resto pa. Quen vai reclamar? Von der Leyen. Non sei se ten algo que dicir, si... Bueno, a ver, fala de que un tanto por cen pa ti, tanto por cen pa papá. Papá? ¿Quién sabe quen é papá? Claro, fálase de papá, pero papá pode ser... Xa, pero é que non terminou o audio. Escoite, por favor. E cando digo papá, es papá. E quen es papá? Yo, o ilustrísimo alcalde de Pazos. Veñeu peixe tamén, entonces. Se comemos peixe... Creo que esta vez quedou vostede co cuo aire, alcalde. Ahora mismo, Porque home, son por favor. audios manipulables, isto pode ser feito con inteligencia artificial, ahora todo é digital, non se sabe nin o que sale, nin o en que entra, entende? É imposible de saber. Pero eu teño unha prueba que eso sí que se ve claramente que este señor é un sinvergüenza. Ah, E sí? sí, que implica directamente ao xefe da oposición. Así, que vai ser esta vez? Un correo electrónico onde compro entradas para Andy Lucas? Con que vai ser? Non é nin correo, é unha imaxe. Unha E imaxe. unha imaxe vale máis canto. Que mil. Que 1000 palabras. Bien, pois esta é unha imaxe clara e nítida donde se ve a este señor desfalcando cartos de Europa. Pero trouxo a imaxe Sí, vostede. teña a imaxe. E aí non hai trampa ni cartón. No, o que se ve, vese, aí non hai nin audio, nin manipulable, nin nada. Vale, vamos a ver, unha imaxe, atención, deste sinvergüenza, e vais a ver claramente que él,
ao lado dun maletín cheo de cartos. Por favor. Eso é imposible. Vámolo ver agora. Eso non pasou nunca. Vámolo ver agora. Atención, imaxe deste señor, captada polas nosas cámaras, ao lado dun maletín con cartos. Vámolo ver, por favor. Aí non hai trampa nin cartón. Bueno, cartón sí, pero trampa non. Isto é un cachondeo, Marilu. A ver, alcalde, esta imaxe vese claramente que está feita con inteligencia artificial. Dices tú. Sí, digo eu, sí. Sí, digo eu. Eso terá que haber un técnico, un veterinario que o diga, algo, unha persona que sepa desto. Vamos a ver, alcalde, creo que hoxe vostede quedou retratado dunha vez e para sempre, E todo gracias á labor de investigación deste maravilloso programa no cal teño o placer de traballar e de colaborar. Enchese a boca, Pois sí, estou moi contenta de traballar aquí. Non che palabras na boca. No. De traballar aquí contenta, estás na gallega. Estou moi feliz de estar aquí, sí. Estás contenta na gallega, esperando a ver aí ese morro vello de lugar para entrar tú aí, claro. No. Estás aí... No, estou contenta. Pero tú estás feliz aquí na gallega. Pois sí. Tú nunca te irías de aquí da gallega. Na miña vida. Pois, Mariló, hai un audio que te quero decir. Como un audio? Tenemos un audio para ti. Que audio? Como un audio? Tranquila, non te poñas nerviosa. Tú dices que tú na gallega a muerte, Eu que a galega a morte. Nadie me vai mover de aquí. Como a pa diante sempre, aunque teñas que compartir camerino con Fran Cañotas. Tú pa diante, todo aí. Bien. No, a top. Vale. A ver. Pero, si tan contenta estás na gallega, como teño eu unha conversación grabada túa con Ana Rosa Quintana en paz estea? Non morreu, alcalde. A que morreu foi Terelu. No. Bueno, igual, María sí. Teresa. Como teño unha conversación? Pero que conversación, alcalde? Unha conversación, atención, por favor. Isto, conversación telefónica de Marilú con Ana Rosa Quintana. Sí, Ana Rosa, estou hasta os collóns da cadena e das mañás de Marilú. Por favor, Ana, poderíasme facer un hueco no teu programa,